Ata un total de 5 dos 600 inmigrantes refugiados rescatados no mar Mediterráneo que viaxan a bordo do buque Aquarius poderían ser acollidos en Rianxo. O Concello amosou a súa disposición a recibilos e darlle solución a unha traxedia que dura xa días. Solidarios coa situación que está a acontecer no Mediterráneo, sumámonos a esa iniciativa solidaria do Goberno do Estado, ofrecendo tamén como localidades de acollida. Segundo o alcalde, Rianxo xa fora un dos municipios que se ofrecera no seu día para dar acubillo tamén aos refugiados sirios, grazas tamén ao ofrecemento dunha empresa hostaleira local. Tiñamos tamén falado en algún momento, hai un ofrecemento tamén dunha empresa hoteleira que se ofrecera xa no seu momento para acollelos, e recollemos un pouco esa testemunha desde o Concello colaborando con esta empresa e buscando ofertar pues, as prazas que sexan necesarias. Nos puxemos un número de 5, máis ou menos, que tampouco é un número flexible como referencia para acollelos, e sostelos e buscarlle sobre todo despois tanto que a inmersión idiomática, a inmersión social, a inmersión laboral, buscando pois, que haxa unha boa implantación destas persoas no noso concello, no noso país, buscando pois, tamén que sexa local de acollida.